Programa ofrecido por... Muchos vendedores hacen malabares con sus coches para sacar el mayor precio posible. Otros tratan de atar ventas con palabrería barata. En Talleres Marcos Landín no hay trucos ni juegos, tenemos coches. Como este Citroën C5 con volante multifunción y GPS integrado. Y lo mejor de todo, te lo financiamos. Si no tenemos el modelo que te gusta, te lo podemos conseguir. Valga recrea a súa batalla de Casal de Irigo e preto de 350 veciños participan nunha festa que xa está máis que consolidada na comarca do Ullán. Retrocedemos 2 séculos para vivir moi de preto esta batalla. Arranca o de festa en festa no canal Rías Baixas. Bueno, esta festa hace ya 3 años que la estoy viviendo aquí los franceses. Este es mi caballo y estamos aquí participando en la batalla de Casal de Irigo y vamos a encontrarnos con los franceses y a combatir. Por que chora? Porque é unha jacta. Pero non. Aquí da aldea. Da aldea? Da aldea, aquí. Este podín. Do Casal de Irigo. Casal de Irigo. ¡Sóltame! Vostede é francés. Sí, monsieur. E ven a loitar contra as tropas nativas de Valga. Sí, contra os de Casal de Irigo. Casal de Irigo, sí señor. Pero vai caloriño, Levo esta la jacta vai comigo. caloriño hoxe para batallar, Moita calor. Pero eu digo que os de Valga van a gañar. Deso. ¡Teño familia! Franceses que veñan a loitar a Valga. Exactamente. Con rapaciños incluídos. Secuestrados todos. Secuestrados. Madre mía, como estarán pasando eles. Se os ves, só tens que ver a cara. Madre mía. E agora que arranca a batalla, non é? Sí. Imos á batalla. Imos a batalla, Veña. entón. Chao. Este ano cúmprese o 206 aniversario da batalla de Casal de Irigo, que se enmarca dentro da Guerra da Independencia. Aquí as tropas francesas invadiron Valga para pelexar cas tropas nativas. Como acaba o conto? Ímolo ver. E ata Casal de Irigo chegan tamén peregrinos como este home. Do you enjoy this party? We did very much. It was a big surprise for us. We were just walking by on Camino
and it's a bonus. It's so good. Dinos que foi toda unha sorpresa encontrar esta festa a través do Camiño de Santiago que ele está facendo. Enjoy this party and let's go. Let's go. Okay? Yes, thank you very much. Thank you. Bueno camino. Pois aquí estamos ca representación municipal, alcalde Bello Maneiro, vexo que os veciños ata chegan a vostede a felicitalo polo éxito, non, desta festa. Pois sí, efectivamente, non é un traballo conxunto de colaboración entre concello, veciños, asociación e ademais con todas as asociacións que veñen de distintos concellos da provincia de Pontevedra. Don Daniel Barreiro, exalcalde de Valga, moi boa tarde. Buenas tardes. É un orgullo, verdade, isto po pobo? Hombre, pois sí, porque a verdad é que xuntar toda esta xente, volver a facer e recrear todo eso, e coas ganas que o fan, e co que lles costa, porque ademais teñen que ensayar e todo isto, isto é estupendo, é fenomenal. Unha festa que digo con moitos anos de historia, verdad, alcalde? Efectivamente, non son 11 anos que levamos celebrando esta recreación, e, bueno, alá polo 1809, non, que nos quixeron aquí pois apoderarse do noso territorio, e eses veciñas e veciños que loitaron aí e que defenderon, pois que menos que homenaxealos agora con cada ano con esta festa de celebración. Ca recreación da batalla de Casal de Irigo, que estou revirando a vista, xa se están posicionando as tropas francesas, os nativos, así que imos a disfrutar dela, vale, alcalde? Vamos a disfrutar e esperamos, como sempre, que os valgueses deixen moi alto a nosa terra e que volvan a vencer aos franceses. Boa xornada e enhoraboa un ano máis. Moitas gracias. Graciñas. Librad de la batalla, ganad de la batalla. ¡Claro, ganamos la batalla! ¡Claro! ¡Ganamos la batalla! Pudechedes cos franceses, non é? Sempre podemos con eles. Sempre podedes con eles. Que mira que sodes esto de Valga. Non quede ningún. Sí, señor. Cantos morreron hoxe aquí en Casal de Irigo? Non quedou nadie. Ningún, mira esto. Aí está. Madre mía, que batalla que quedou no chan vostede. Non pode máis, non pode. Pero ao final, que os de Valga puideron cos franceses ou... Non chegaron a nada, os franceses non chegaron a nada, iso nada. Foi unha insignificancia. Cantos anos leva vostede aquí participando? 4 anos. 4 niños. E veñen de onde? Mos. De Mos. Todos guerreiros tamén en Mos, De Mos somos peleóns. De Leóns. A disfrutar. Moi ben. ¡Que non quede ningún vivo! ¡Este Uy, Dios mío.
É moito, non, Casal de Irigo é moito para os franceses. Moito, moito. É A verdade é que o exército daqui é moi difícil de derrotar. A verdade é que os franceses píllenos un pouquiño desprevenidos. Xa dixo alcalde que aquí había moito exército. Moito exército, sí señor, moito exército. A verdade é que sí, moito exército. Pero bueno, nós intentamos facer o que se pode. Non nos dá moito de comer, e onde nos joden. Participa sempre vostede nesta batalla? Sí, señor, levo desde que se iniciou participando. Sí, señor. Fui presidente da asociación durante 7 anos, e, bueno, agora cedei o mando a outro, sí, pero, bueno, con moita intensidade vívese aquí sí, señor, en Valga. Moita intensidade, a verdade é que sí, realmente vivímolo moi ben. Seguimos disfrutando entón desta festa? Hombre, ahora ven o meu... Imos alá. Somos daqui de Casal de Irigo, sí, señor. Ai, gustoume moito. Sí. E a batalla? Moita calor. A batalla é preciosa. E agora vamos a seguir para ver o teatro. A todos que veñan po ano que ven, decimos a todos. A todos. Estamos sudando do lindo hoxe, Fernando. Sí, hoxe, digamos que morremos, pero aparte ca calor, xa, simplemente. Como foi a batalla, Fernando? Pero bueno, a batalla, a ver, dá gusto pelear, honrar a todos estes que, digamos, en que estou noutro bando, dá gusto honrar a toda a xente que fai 200 anos loitaron e deixaron toda a súa piel nesta batalla por estas terras. Ese sentimento, A ver, está claro, a ver, tocoume participar no outro bando, pero que é unha, repito, é unha honra enorme participar nesta batalla, facendo referencia a todo o que foi a nosa historia, porque non deixa de ser parte da nosa historia. Aí estamos, pois acaba de pasarse a cabalería, ímonos un momentinho a publicidade, que ninguén se mova, que seguimos na batalla de Casal de Irigo. ¡Viva la France! Ningún. Os invito a todos a que vengáis a la batalla de Valga del próximo año, está genial, y cada día hay una nueva cosa, esto es increíble, me encanta mucho, está genial. 11ª edición da Batalla de Casal de Irigo en Valga. Actividade cultural tamén nesta festa. Isa, que tal, moi boas? Hola. O que Napoleón non levou. Sí, ese titulas así a obra de teatro. Sí, eso así mismo. E que imos a ver, Isa, a ver, contanos. Pois ides a ver un pouco de todo, un pouco de humor e un pouco de drama, creo que as dúas cousas. Un conxunto, imos aí a ver, que o escribiu esta rapaza. Sí. Como te chamas? Marcela. Eres daqui de Valga, Marcela? Sí, claro. Sí. Canto tempo che levou a escribir a obra? Non sei, más ou menos un mes. Un mes? Sí. En que te inspiraches ti para facer esta obra? Pois na batalla. Na batalla? Claro. Sí. Vivilo con moita intensidade, verdad? Sí. Como todos os veciños. Pois si, imos a disfrutar en todo o teatro? Moito, eu penso que moito, Imos al Antón. É hora de atacar. Xa temos o terreno máis que mirado. Esta mesma tarde acabaremos con eles. Entendido? Meu amo, non saberá vostede con que mulleres foron que aquí intentaron ligar cos soldados, non? Por que o dío limpio? Non, por nada. Chegar a ficar é moito lograr. É que a verdade é que eu non te entendo, eu non te entendo. Non sei que fazer contigo. E por que lle temos que mentir desa maneira? A ver. Porque o meu Antoniño só que me di que iba ovella, que xa non teño os encantos que tiña cando nos conhecemos.
podemos entrar no seu campamento de noite, sigilosamente, e roubarlle as súas armas, Eu, cando entro no meu galiñeiro, teño unhas galiñas que son bravísimas. Teño un Kiko ali dentro, teño un Kiko que é como un can da raza loba. É peor que un can da raza loba. Dunha volta, entrou ali o afinado de Picharruida, rabullou-no todo, deixoulle a espalda como libreta de rayas. Entón eu, para poder entrar no galiñeiro, abro así a porta, entro así a modiño, ves? Así, como un jato. De puntillas, de puntillas, de puntillas. Pois se estades tan convencidas, colledes jadañas e levades para a misa, non vayas se lo demo que vayan a atacar na hora da misa. Iso, que hora é? Porque hoxe é a misa cantada pola coral de Cordeira, non podemos faltar que se enfada o cura de Pedro. Ah, é verdad, temos que ir. Vamos alá, veña. Soldados, estades listos? Sí, meu general. Bueno, pois eu marcho, que non me manchar as miñas mar de sangre. Veña, sorte! Meu general, é o que fago. Ti quedas aquí, se hai algún herido, alguén terá que cuidalo. Eu xa teño fame, alcalde, vostede? Pois eu tamén. Xa despois da batalla, despois do teatro, vai haber que empezar a coller algo de forza. Sí, quedamos con un pouquiño menos de enerxías e, polo tanto, alimentarse E agora... que temos aquí, que temos aquí? Unhas pequenas rosquillas daqui de Valga. De Valga? De Valga. Feitas de xeito artesanal, polo que vexo. Totalmente, totalmente. E que levan, Feitas na sabe casilla. vostede? Que levan? Pois non o sei, non. Non? Algo de caña de baixa, de caña de Valga levan. Aí leva? Sí, Leva sí, caña? sí, algo de caña. Probámolas, alcalde, puntuamos. A ver, imos alá. Colla unha. Probamos esta. Exquisitas. Exquisitas. Un 10 estas rosquilliñas. Moi ben. ¿Cómo están las rosquillas? Están buenísimas. Sí. Sí, muy bien. Buenas, muy ricas. Non lle gustan o pequeniño rosquilliñas, non come rosquilliñas o pequeno. No, é moi pequeno. Pero bueno, pouquiño a pouco hai que ir dándolle para que se acostumbre aos sabores de Valga, non é? Claro, exactamente. As boas costumbres gastronómicas. Claro que sí. Probonas vostede as rosquillas? Sí, está moi rica. E como está? Riquísima. Rica, non? Sí. No seu puntiño. Sí, no seu punto. Así hasta ahora entran de maravilla, eh? Este grupo que agora estamos a ver é Pelepau, veñen do sur das Rías Baixas e están facendo as delicias do público. Disfrutamos con eles neste de Festa en Festa.
Marusiña, mira, mira como eu veño. Non só os franceses batallan cos de Valga, senón que tamén hai moito tempo para pasalo ben. E mira, Carlos, mira aí, ahora o grupo Pelepao do sur das Rías Baixas están facendo as delicias do público que está hoxe en Casal de Irigo, en Valga, onde a festa hoxe ten pinta de que vai a chegar ata altas horas da madrugada. Vimos dos concertos, vimos da batucada, vimos de ver os fogos artificiais e mira, Carlos, mira que mesa de langostinos hai preparada para máis de 300 persoas que xa están preparadas para disfrutar desta cea da batalla do Casal de Irigo. Seguimos de festa en festa no canal Rías Baixas. Pero que lle estamos cantando, que lle estamos cantando? Traballar. Que non queremos traballar, que se está... Que non queren traballar vostede, pero se aquí de traballar non, Oxe como Festa rachada. De onde veñen vostedes? De Ponte Sampaio. De Ponte Sampaio. Que vía o Ponte Sampaio tamén, ou... En Ponte Sampaio é outro día. É outro día, non a festa. Menos cousa, menos cousa. Pero digo eu, que viva Ponte Sampaio tamén. Ai, que viva Ponte Sampaio. Que non me entendía, señora. E que viva Valga, por suposto. E que viva Valga. Muy vos, compañeiro. A seguir cantando, gracias. Muy vos sempre.
Pero que me di? Que ese é negro de sempre ou...? No, este é negro de sempre, é mancha. E non cambia? No. E vostede que máis, de blanco, de negro? De negro. De negro. O blanco non? No. Mellor calimocho. Me vai, sí. Pero hoxe aquí calimocho en Valga. Sí. Hai calimocho. Mira. Que tiña o truco, señor. Vale. A ver, fágame o calimocho, Isto xa é para rematar a festa, non? No, está empezando aí. Digo, pois das 5 da tarde empezando todavía, madre mía. No, home, pois estou aí hasta as 5 da mañán. É vostede o que vai a estar aquí hasta as 7 da mañán, entón? Sí. Sí, señor. E de onde ven vostede? Eu veño da terra dos pimentos. Da terra de Padrón? No, de Herbón. Está con quen ves? A ver. Eu aquí con estes amigos que viñamos a cabalo. Sí, señor. Bueno, pues mándale un saúdo aí a Padrón. No, a Padrón non, a Valga sí. A Valga sí. A Padrón non, a Arbón sí. Claro, que hoxe Arbón non lle dá de cenar, dalle Valga de cenar. Sí, claro. Pues mándale un saúdo, veña. Desde aquí saludamos a todo Valga. Pois cenamos moi ben, ou... Tranquilamente. Non hai queixa. Non hai queixa ninguna. Ademais estaba todo rico. Bastante rico. Verdad? Claro, non tiña falta de nada. Vaya festiña teñen aquí en Valga montada, Bueno, unha festa grandísima. Non conocía eu semejante... Non conocía... Semejante batalla de Casal de Irigo, semejante troula aquí en Valga. É moita troula. E dime que vais a alargar esta ata as 7 da mañá. Ata as 6 da mañá. Mi madriña querida. Sí, señor. A pasalo ben. Esto sí que é unha festa en condición, señor. Pero nós aquí temos que pechar o programa. É así. Pois ala, fechámoslo logo para hasta o ano que ven. O ano que ven volvemos. E vamos a decir aos telespectadores que se queren que vayamos a gravar a súa festa só nos teñen que chamar ao número de teléfono que aparece en pantalla 986 710 741 ou se prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. E nos vémonos na seguinte festa e aquí en Valga todo ano que ven, vale? Moi ben. Ata logo, festeiros. Ata loguiño. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, por aí non. Uei! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?